Facer comida en cantidade non tiña segredo pras nosas aboas. Sen embargo, cada vez hai menos potas cheas de guisos e máis comida de pitiminí. Como mudou a nosa maneira de cociñar cos anos? Como conservaban antes os alimentos? Como calculaban as cantidades? Da lareira ao air fryer, hoxe no termómetro. 12:40 minutos, aquí seguimos en directo no termómetro na Televisión de Galicia. Efectivamente, como sabían da vida as nosas aboas, sobre todo porque, como antes dicíamos, tiñan moi pouco para dar de comer a moita xente daquela. Temos moito que aprender sempre dos nosos maiores. Po aquí non temos unha aboa aquí no plató que nos dé conselliños, pero sí o noso querido Bernardo, que hoxe nos vas a explicar, para empezar, que atopamos máis barato no supermercado, non? Imos cos trucómetros, Rocío, cos trucos do termómetro, porque nas últimas semanas anoten os consumidores xa apreciarían un descenso no prezo de produtos como, por exemplo, pois a pasta de dentes, algo que utilizamos no noso día a día, ou deberíamos. Outro exemplo, o deterxente para lavar a louza, para lavar a baixela, tamén baixou un chisquiño, uns céntimos, vale? O xamón cocido, aconsellan os nutricionistas fixarse na súa composición de azucre. A sandía, falando de froitas, tamén baixou algo con respecto ao mes pasado, a ver que pasa agora, porque é de temporada, e agora que arranca xuño tamén estaremos pendentes do seu prezo. E tamén un chisco, uns céntimos, o leite. E empezan a baixar as peras, porque xa deixan de ser de temporada. Ollo, lembran aqueles fenómenos dos que falamos no termómetro que eran a reduflación e a chipflación, aquilo de mesmo prezo reducindo cantidade ou calidade? Pois dende a OCU están observando estas prácticas nos flans, neste tipo de flans que veñen envasados, así que anden continuo. E imos tamén cuns truquiños, despois de ver os prezos. Hai profesionais das finanzas que nas redes sei que estarán a dar algúns consellos aos consumidores. Hoxe traemos 3 destes tips. Os produtos das estanterías de arriba e de abaixo sei que son máis baratos. Os do medio son máis caros, quizáis porque son os primeiros que nos entran polos ollos, os que están á altura da vista, non? Aproveitemos as marcas brancas porque podemos aforrar entre un 30 e un 40%, tamén nos din. Fíxese un día quen elabora o produto desa marca branca. E os produtos frescos, como poden ser carne ou peixe, mellor compralos o sábado pola tarde porque adoitan ter prezos de liquidación, posto que o domingo pechan, cae de caixón. Como dicía Rocío, o certo é que as nosas aboas non tiñan redes sociais para coñecer eses consellos de aforro, pero sabían apañarse perfectamente. Ou senón que lle pregunten a Pura, atendan, démoslle 10 euros para que faga da súa maxia. Ai, Puriña, ti que tes trucos de aforro para todo. Mira que reto che traio. Por 10 euros, eres quen de facerme unha comida? Si, muller, é hecha de facer ben feita, non te preocupes. Arroz, 1,07. Polo, 2,54. Allo, 2,30. Perexil, 0,95. Cebolla, 0,42. Pimento, 0,87. Zanahoria, 0,29. Guisantes, 0,65. Tomate frito, 0,55. Colorante, 0,49. Total, 10 euros. Fátima, trae-te a compra de 10 euros. Ah, que ben. Que plato me vas facer entón por 10 euros? Por mira, un puliño con arroz. Váleche. Ímolo ver se traes todos os ingredientes. Bueno, algo si, non sei se mos olvidou algo, pero algo tamén hai na casa. E que trouxeches a ver? Por mira, trouxen polo. Non fuches á terreira galega? Ai, non, filla, que está moi cara. E comprei tamén un pimentinho murrón. Iso non pode faltar no arroz, ou? Hombre, o arroz... Ti, Puriña, escolliches arroz porque dixeches a pataca saleme máis cara. Claro, a pataca saleme moi cara. E hasta agora ainda non hai aquí moitas. Hai o fame, Pura. É unha cebola. Estarás pasando de ingredientes? Non, filla, fai falta todo. Mira, tamén trouxen perexil, que lle está moi ben. E tamén trouxen un pouco de azafrán, do pote e do bo. Pero isto é colorante, non azafrán. La vai á peseta. Bueno, Puriña, agora mandil e a cociñar. Bueno, mira, Fátima, eu mandil poño poucas veces, porque verás, con isto unha marcha me pó norte e outra pó sur e entón estou mellor así. Pois é mandil.
É que pura, é que esta muller é maravillosa, Sosanto. Me pareceu que dixo unha por norte e outra por sur e estaba Dixo. A ver, Que maravilla. pura reflexa Ole. as nosas máis, as nosas aboas. O sea, Que, por certo, sí que temos unha aboa aquí no plató. Eu refería máis a aboas de antes, moi de Non hai antes. nin que arranxalo. As bisaboas. Non, digo eu Aí. que é un reflexo dos milagres que fixeron e que siguen facendo a veces, pois, esta xente. Os milagres As del pan e los mulleres, peces. Pero era, as nosas mulleres pero era son creatividade derivada da escasez, non? Claro, a forza A que non necesidade. había que sacar de donde non había. E eu estaba pensando e dicía que a min dasme 10 euros agora mesmo eu vou ao supermercado e entre que collo uns arándanos e media sandía, alá foron os 10 euros e non come ninguén con eles. Se sabe maravilloso o exemplo que nos dan a todos de como levar unha economía familiar. Que ao final isto deberían incluso impartilo nos colexios, unhas clases de economía familiar, de como xestionar os teus cartos para chegar mellor a fin. Para non ter débeda, verdad? Esas familias Gloria nas que antes había 5, 6, 7 fillos. Perdoa, ata 18. Coñeceu en Vigo da librería Marte, que seguramente ti sabes onde estaba. Entendes? Tiña E como 18 dalle facían, de Gloria? comer, Pero como pois se con moito facía? cuidado e con moito arroz. Claro. Sí, o que dicía aí pura de non es todo bo, non llevo... Xa, Amigo meu, e con moito prato de cuchara. Que é sanísimo e alimenta moito. É riquísimo. Claro, é riquísimo. Pero agora É o que se facía. as novas xeracións, Manel, porque dillo teu fillo, non imos estar unha semana comendo arroz porque hai que aforrar. Agora volvémonos todos un pouquiño máis finos, non? Ese problema que diste do arroz, no, porque eu estou facendo como está no gimnasio, está cunha dieta, come moito arroz. Pero a verdad que sí. Pero é como dice Gloria, hoxe en día non pensamos, pero pasamos do que vades falar ahora, da lareira ou da cociña económica a air fryer, Bueno, que onde temos fas o morro unha máis presiña. fino, Manel, que nos gustan as cousiñas máis caras, que temos o morro máis fino, que Claro, nos pero gusta donde- o aguacate, os arándanos, Non, que están máis sacándonos do caros. arroz, que era como dicíades antes, o plato de cuchara Salvaba. salvaba moito. E tampouco non fai falta tanto como tantos cartos para facer un bon guiso, un bon caldo, estofado de un bon carne, caldo. un bon caldo, Si non de fai falta grelos tanto. mellor. Ahora tamén era como dicía Patricia, si llevas unos arándanos ou a mesmo a sandía. A sandía. A sandía que é auja, Dios mío querido. Efectivamente, Por 10 euros non cambia- fas unha Os sandía. arándanos Totalmente, estuvo ben. cambia a nosa Dora vida, a exploradora. cambian os gustos, cambia o xeito de cociñar. De feito, seguro que en moitas casas novas agora xa non hai esas potas enormes de porcelana que había antes, onde as nosas aboas facían comida para 20 se facía falta. Sí. Cando chejan lo teu corpo, cando a min íntimo reche. Hai 50 anos, na época do caldo, das castañas e do pan de centeo, nos fogares galegos comíase dunha forma ben distinta a como facemos hoxe en día. Como se cociñaba cando nin tan sequera había luz eléctrica nas casas? Todo de casa, ao mellor 4 horas. Todo era lume, había que ir á leña, a agua á fonte. Ahora chega a abuela, tes un huevo frito. Ahora todo estresado, todo un desastre universal. De neveiras nin falamos. O sal era o único método de conservación e a cociña era máis que un lugar no que alimentarse. Era o epicentro da vida social e familiar, o lugar para os contos e as historias, mentres a comida se cociñaba a lume lento, primeiro na lareira e máis tarde na cociña de ferro. E todo en grandes cantidades. Antes o que facíamos na esa pota grande, pois botábamos o unto, touciño, carne e demais. Xa antes xa había pouco. Do pouco ainda había que aproveitar o que quedaba, porque se tiñas 4 fillos... Avós, pais e fillos convivían baixo o mesmo teito e por riba os traballos físicos no campo ou no mar exixían que as comidas fosen abundantes e ben calóricas. Iso sí, tirar non se tiraba nada. A cociña de antes era de aproveitamento. Con bo produto facíamos moitas cousas. Era aquel cachillo que che quedaba, ainda fais uns macarróns, un estofadiño, o que puderas facer. Aproveitamento, pero tamén autoconsumo. O gando, que facilitaba a carne e os lácteos, e os produtos da horta e do mar eran os principais ingredientes. A natureza guiaba o menú. Cando éramos pequenos comíamos moitas fabas, xudías, lentexas, sobre todo produtos do campo, sobre todo agora nesta época, non? Huevos, porque todo o mundo tiña galiñas e carne de porco. Pasamos dar sopas de pan en viño ao aguacate e ao té matcha, ou incluso se nos imos á kombucha e ao queixo cottage, moitos non saberán nin de que estamos a falar.